En comunicación telefónica precisamente a un integrante do clube cullardense, a un adestrador dos equipos para que nos conte como se presenta este intenso verán. Rematou a liga, remataron as competicións, pero non para a actividade para o club Balonmán de Culleredo. Temos a Álex Seijo ao outro lado do fío telefónico. Álex, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Que tal? Bueno, segue o traballo, seguen as actividades para o Club Balonmán e Culleredo, rematan as ligas, pero para vos non hai descanso, porque agora xa chegan os meses de verán e tamén temos moitísimas actividades que pasan lóxicamente por eses campus, que ademais son varios. Sí, bueno, ahora estamos adestrando hasta finales de xuño, incluso, finalizaremos a finales de xuño para dar descanso a nivel competitivo en julio, para volver o 1 de agosto, pero bueno, neste tempo, a finais de xuño, pues, imos facer diferentes actividades, como temos o campus de balonmán do Ría do Burgo, onde participarán os nenos de entre 4 e 12 anos, os días 23, 25, 26 e 27 de xuño. É un campus pues, xa de iniciación e perfeccionamento do balonmán, con xogos de predeportivos, e bueno, pásalo moi ben nestas fechas e que os nenos non desconecten do balonmán. E logo, pois, xa en xulio e en agosto, pois, comezamos o campamento de verán de mañáns, de 9 a 2:30, onde aí xa pois xa é un campamento de xogos predeportivos, talleres, animación, bailes, festa de auga. Bueno, quizáis algo típico máis desas fechas para que os nenos pois estén disfrutando de actividades deportivas e non deportivas. Claro, podemos entón dividir o campus que me comentabas ao principio, o que se vai a desenvolver xa a partir do vindeiro luns no Ría de Burgo, vai a ser centrado fundamentalmente no balonmán, o que comentábamos despois é xa máis polideportivo, non? Sí, exactamente. O campus centrase máis nese balonmán, nesa tecnificación, que os nenos vayan aprendendo pequenos conceptos a nivel xerais do balonmán, como pode ser o dominio do balón, a percepción visual, bueno, pequenos contenidos e pequenos objetivos que se intentarán conseguir con estes rapaces e rapazas, onde xa o cupo pois xa está pechado. Xa temos pois unha longa lista de participantes para poder leválo a cabo. E logo, por outra parte, como ibas dicindo, pois o campamento de verán pois xa non é destinado ao balonmán, senón é destinado a deportes en xeral, a actividade física en xeral, non? Con moitos talleres de manualidades, onde hai monitoras e monitores que son casi prácticamente especialistas en certas manualidades, bueno, unhas saídas a medio natural, a festa da auga, bueno, xa é moito máis lúdico, onde non ten nada que ver o balonmán. Bueno, pero non queda aí a cousa, non? Porque tamén por segundo ano consecutivo tanto o Club Balonmán Culleredo como Arteixo Balonmán tamén organizan outra actividade que neste caso haberá que desplazarse ata a praia de Sabón, ali creo que son 3 días a la semana, luns, mércores e venres, haberá Balonmán Praia. Exactamente, un ano máis con nosos compañeiros e amigos do balonmán Arteixo, pois facemos o balonmán praia, non? Como ibas dicindo, luns, mércores e venres de 11:30 a 1:30 na playa de Sabón, con nenos e nenas de entre 10 a 16 anos, de xullo a agosto. Bueno, pois nada, unha vez máis este pequeno campus de balonmán praia, onde os nenos, moitos deles coñecerán e iniciaránse no balonmán praia, e outros que son un poquinho máis expertos, por dicirlo dunha maneira, pois podan seguir disfrutando deste deporte e non parar, quizás, e sempre ter pois unha pelota na man. Así que nada, animamos a todo o mundo que quera participar no balonmán praia para disfrutar deste novo concepto, non? Que imos traendo aquí no norte, tanto nenos que non faceron balonmán en ningún momento, como para nenas que xa coñecen este deporte e incluso non o practicaron. Así que a oferta está aí aberta e animamos a todo o mundo a poder participar.
Claro, imagino que neste caso tamén para atraer a persoas ou sobre todo a rapaces e rapazas que non tiveran pensado ou que non practicaran nunca o balonmán e que podan xuntar por unha banda en verán, acudir á praia, disfrutar e tamén por outra, por que non, tamén aficionarse e xogar no futuro, se así o desexan. Sí, está claro, tamén incluso o campus de balonmán de Río do Burgo, pois é para nenos que incluso pois non coñecen o deporte e poden inicialo desta maneira. O balonmán praia pois é o mismo, unha oferta máis que publicamos, penso que é unha actividade atractiva, sobre todo incluso nenos que van a esa praia e ven ese espectáculo e dicen, ostras, que pasa aquí, que é isto? Podo me animar, podo me apuntar, pois claro, solo as cousas hai que falaras, porque non calquer neno que este aí na praia, pois poderase inscribirse neste balonmán praia que como ibas dicindo, pois temos unha gran colaboración con Arteixo Balonmán, así que vai ser un xullo e un agosto sen parar, moi emocionante. Bueno, por lo que vexo, moitísimas opcións prácticamente para todos os gustos. Seguro que non quedan rapaces e que non podan elixir ou que non se sintan a gusto en unha ou en outra. Está claro, temos unha amplia oferta onde desde os máis pequeniños ata os máis maiores pois teñen diferentes actividades que poden ir realizando pois este verán, está claro, é a nosa proposta onde non quizás desconectar de todo, pero sí ter sempre esa carta no bolsillo onde temos esas diferentes solucións. Que imos facer hoxe? Pois esta semana podemos ir ao campamento de Tarrío ou podemos ir ao balonmán praia a praia de Sabón. Penso que as ofertas son moi interesantes, e a verdad que teñen bastante aceptación cos nenos e coas nenas, e xa as prazas pois están voando, a verdade. Bueno, e antes de todo iso, porque dicíamos que xa na semana que ven comenzan as actividades e teremos este sábado a que poderíamos denominar a festa fin de tempada para todas as categorías do clube, na que haberá partidos, de feito se misturarán en varias categorías e mesmo haberá ali unha merenda, non? Un xantar para os nenos. Sí, facemos este sábado no pabellón municipal de Tarrío a festa de fin de tempada, onde haberá partidos de todas as categorías, incluso, pois, así por salientar un pouquiño máis, quizáis, as categorías de infantiles e cadetes, pois xogarán mixto, non? Faremos 2 equipos de infantil femenino, mezclados, de infantil femenino e infantil masculino, onde os nenos e as nenas o poidan pasar ben, teñen novas experiencias, sempre ven aos nenos xogar dunha maneira e as nenas con seus equipos. Pois esta vez os mezclamos, son xente do clube, son xente que se conocen de moitos anos e tamén fanlle ilusión poder xogar con uns e con outras. Na categoría cadete tamén imos facer o mismo, e para xa rematar, pois o juvenil masculino xogará así un partido tamén moi amistoso contra o equipo senior. Na primeira hora vendrán os biberóns pre-benxamíns e alevíns, e logo ao finalizar pois temos unha churrascada, hamburguesas tamén para os nenos, bueno, un pouco de música, pasalo ben e pechar un ano maravilloso outra vez en Culleredo, onde seguimos crecendo con número de licencias, os equipos están competindo a máximo nivel, campeonatos de España, bueno, a verdade é que non temos queixa este ano, hai que finalizar con mellor, pensamos que a mellor forma de finalizar é estar todos xuntos celebrando unha festa de fin de tempada. Pois unha festa de fin de tempada que imagino que será agradable para todos eles, un balance moi positivo como está a ser así nos últimos anos para o clube cullerdense, e bueno, pois tamén quedamos pendentes aí desas actividades de verán que iremos pouco a pouco tamén desenvolvendo ao longo do xullo e tamén do mes de agosto. Pois Alex, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e bueno, tamén moito traballo agora en verán. Bueno, sí, habrá o seu descanso, pero xa te digo, 1 de agosto xa estamos aí outra vez, que toca, que hai moito traballo por diante. Que a liga é moi longa, tamén hai que descansar un pouquiño. Sí. Gracias, como sempre, un saúdo.
A vos, un saúdo. Hasta luego.